Neste 30 aniversario de Ponte nas Ondas, quixera deixar os meus parabéns, por suposto, e indicar o que significou para min o ter coñecido este proxecto. Creo que Ponte nas Ondas foi unha ruptura definitiva en Galicia coa escola tradicional. Aquelas escolas unitarias ás que asistíramos moitos, nas que aprendías moitas cousas fora da escola, e logo, unha vez que entrabas, todo iso non era recoñecido nin valorado, máis ben era infravalorado. Creo que se necesitaba dar un volco ao noso sistema educativo e ao longo da década anterior, dos anos 80, pois xa se produciran interesantes experiencias. Eu mesmo participei dos movimentos previos á nova escola galega e logo despois da creación da nova escola galega, o movimento Freinet e outros que aí traballaron. A obsesión de relacionarnos en irmandade con Portugal, por xa tiñamos uns cantos, non? Xa os encontros galego-portugueses de Educadores pola Paz. Cando viñeron moitas mestras de Chaves a estudiar psicopedagogía á Facultade de Educación de Ourense, mestras coas que movemos moitos marcos naquela raia seca. Por certo, andará por aí meu cuñado, mirade se me move os marcos. Bueno, creo que Ponte nas Ondas foi xa unha ruptura definitiva. É dicir, a relación con Portugal foi xa permanente, escolares dun lado e do outro da raia, profesorado, comunidades enteiras, traballaban por esa interculturalidade que ás veces falamos moito dela, pero aí era a posibilidade de experimentala, de vivila, non? É dicir, si ben nos anos 80, xa coñecíamos como se facía a nova pedagogía, as boas prácticas pedagóxicas, nese momento, cando desde a Facultade de Humanidades naquele momento e despois de Educación comenzamos a ter contacto con Ponte nas Ondas, foi xa non só coñecer boas prácticas, senón facelas, participar, experimentar con eles, ir á radio, entrevistar as persoas maiores, cando ibas a un lugar, a un lar de persoas maiores ou a calquera outra entidade con colectivos de vulnerables, etcétera, ibas con esa perspectiva de valorar as súas historias de vida, contactar ca cultura da contorna na que eles se desenvolveran, e iso, Ponte nas Ondas o ven desenvolvendo durante 30 anos. Polo tanto, creo que foi fundamental para romper con aquela bella escola na que a nosa lingua, a nosa cultura tiñan que quedar á porta do centro educativo. Se teño que recordar unha anécdota moi especial, eu quedaríame aquela imaxe que teño da gala de 2015 na área panorámica de Tui, na que pasamos ali parte da noite disfrutando de todas aquelas mostras de cultura popular, a un lado meu Isaac Stravís e a outro lado Florencio de Arboiro. Creo que son as dúas persoas que a provincia de Ourense e probablemente Galicia inteira lle deba máis respeto polo seu traballo a prol da nosa cultura, da nosa lingua e do que somos realmente como pobo. Moitas gracias, 30 anos máis para Ponte nas Ondas. E sigo co meu traballo.